de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Recordo que hai cámaras aí van ahora. Con todo, hola a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera. Unha vez máis, aquí o programa para todos os abollados e abolladas como nós. De novo, falamos a través de Quack FM, no 103.4, neste Monte da Zapateira. Falo en plural, porque, como xa sabedes, aquí cerquiña está o biólogo desta viaxe, Iván Pensato. Pois moi boas a todos e a todas. O que falou hasta ahora foi o filólogo desta viaxe, Víctor Fernández. Volvemos a traer compañía a este estudio, unha persoa máis a que logramos engañar para que acepte a nosa invitación, verdad, Víctor? A verdad que sí, tío, non sei moi ben como fixestes isto, porque a verdad que además ven falar dun tema peliagudo, pero esta, pues ven falar, como dijo, disposto polo menos, sin dúbida, a algo que lle vai interesar a todos os nosos ointes, porque involucranos a todos este tema, algo que nos afecta cedo ou tarde, temos que pasar por él. Tal cual, hermano. Porque hoxe vamos a falar sobre a sanidade pública e a súa situación, sobre todo aquí na Galiza, non? Algo que estamos vivindo desde fai anos, que vemos e sufrimos, como son cousas como as interminables listas de espera, a falta de personal e outras cousas. Para explicarnos todo isto, Non queren traballar. temos aquí a Patricia Añón, médica de familia no Sergas. Moi boas, Patricia, que tal? Hola, boas. Teño unha mala sensación con este programa. Teño a sensación de que vamos a bordear ese momento no que nos funan durísimamente. Como que nosotros non. Bueno, arranca e deixa estalo xa. Vamos. É que me estou imaginando a Dentiños de Sarjo. No, Víctor, por favor. Nadie sabe quen é. Non empezamos por aquí. Non pasa nada. Dentiños Va, no, de Sarjo. Xa aclararemos quen é Dentiños de Sarjo. Aclarar ao Iván Algún día. Moi en ben. algún momento. Bueno, antes de empezar, como sempre, recordaros que estamos en Quack FM, na 103.4, aquí no Monte da Zapateira, e que, aparte de encontrarnos aquí en directo na radio, podedes encontrarnos en Radioco de Quack FM, en Spotify, en YouTube, e tamén nos reels de Instagram e nos TikToks de TikTok, aínda que a nosa invitada non lle guste TikTok, según nos dixo. Non é que non me guste, é que non o uso, entón É unha non merda, podo... pero hai que publicitarse aquí, porque senón... Por suposto. Bueno, Víctor, por onde empezamos? Bueno, pues aquí teníamos planteado empezar un poquinho polo principio. Como sempre. Aquí estamos falando con unha médica de familia do Sergas, pero non fui toda a súa vida unha médica de familia. Supoño que houve algún momento no que dixestes, bueno, pues quero dedicarme a isto. E a pregunta está clara. Por qué? Esa pregunta fa como moitos días, non te creas. É que... Por qué? Pois o problema é que cando me paro a pensalo non atopo unha resposta para facer outra cousa. O sea, dende pequena, e non foi por presión familiar, porque non había absolutamente ningún médico na miña familia, pois a verdade é que sempre me gustou. Iba ao pediatra e decía, quero ser pediatra, e logo iba ao médico e decía, que traballo máis guai, como me gusta. Gustábame bioloxía, gustábame a parte máis de ciencias, e pois ao final Que a aí perspectiva. acabei. Cando ves as cousas boas, non máis. Efectivamente, non non sabía o que iba, todo o que levaba ligado. Claro, que
Pois según o que nos dices foi vocación total, basicamente. Pois penso que sí. Me imagino que a eso se refiren cando falan de vocación. Algo así, supoño. Eu tamén supoño. A ver, non vamos aquí a desgranar o que é a vocación, porque senón sí que xa adiós moi buenas. Pero bueno, supoño que sí que se pode chamar a eso vocación. É que non creo que teña unha única resposta, non? Pero ao final sí que penso que en todas as profesións sanitarias sí que ten que partir de un, pues, primeiro que che guste a parte, pues, máis científica e o tema dos cuidados. Se non che gusta, mal. Vas mal encamiñado. Ao final tamén é unha combinación, porque é científico, pero tamén é humanitario, quero dicir. Efectivamente, sí. Non creo que haxa moitas carreiras nas que podas desarrollar tan plenamente as dúas vertientes. Ocórrenseme varias, é certo que do mesmo ámbito, pero ao final en psicología penso que moito. Sí, esa é a primeira que un se nos ven a cabeza. Enfermería, sen dúbida. Pero está dentro de tratar a xente a nivel de enfermedade, sabe? Sí, iso sí. A tratalos, a acompañalos ou a veces simplemente escoitalos. Que cousas, escoitar os problemas das personas. Ostras. Que cousa máis dura. Bueno, pues entonces, polo que nos contas deduzco que estudiaches, fixaches bachiller, xa dirigida totalmente a entrar en medicina. Sí, a verdade é que xa me gustou sempre. Bueno, pois, lóxicamente, pois, como todas as persoas que acaban entrando en medicina, tiña un expediente bo, pero tampouco era espectacular. De feito, o primeiro ano non entrei en medicina, sempre yo conto aos alumnos cando veñen a rotar comigo. Así me gusta, ese é un bo mensaje, Sí, bueno, eu minto, tiña moi bo expediente en bacharelato, pero en selectividade sempre, me acordo, saquei mala nota en bioloxía, a miña asignatura favorita. E, lóxicamente, se sacas unha non excelente nota, sobre todo nas máis importantes para entrar en este tipo de carreiras, que son química, bioloxía, bueno, as que colla cada un, non? Pero neste caso foi bioloxía, ao meu cabalo de Troia. Que te saliu furada. E, efectivamente, e non entrei o primeiro ano, foi o meu drama vital. Miña nai sempre dixo que creía que xa non o superaba. Pero sí, finalmente fixe un ano de enfermería e realmente ao final acabei facendo medicina en 5, porque a testaruda tamén non me gaña ninguén, entón logo quixen recuperar ese ano. E bueno, puiden facelo. Bueno, isto é tamén un melón que non abrimos e temos que abrir algún día en estes lados, que é o tema das notas, valorarche por un examen, etcétera, etcétera. Creo que dá para un programa aparte, creo eu. Sí, a 1, a 2 ou incluso a 3, que as notas ao final que determinan. E tamén o tema de, xa enlazando co anterior, ca vocación, con edades tan tempranas que ao final tiñes que decidir prácticamente toda a túa vida. Sí, sí. Bueno, a min cando... Espérate, non contes, non. Cando decidí a biología e cando era pequeno era porque me gustaba a bichería, sabes? Gustaba che Pokémon, claro. Además de eso, sígueme gustando, non falas en pasado. Pero aparte de eso, cando fixen a carreira, aí foi cando xa me derivei a bioquímica, a biotecnología, xa, a parte máis aplicada. Descubrín outro mundo totalmente diferente, sabes? Pero bueno, iso é outro tema, non viña aquí para falar de min. Efectivamente, Iván, cállate la boca. Cállate. No, pero, bueno, entraste na universidade na segunda volta e nos Sergas, porque eso sí que é un camiño que, como se entra nos Sergas? Esta é unha pregunta moi boa e creo que todo mundo debería coñecela e non a coñece. A ver, medicina son 6 anos, é unha destas titulacións que contan como grau máster, non? Agora dende o plan Bolonia, antes licenciatura e agora grau máster. Que bo plan Bolonia, verdad? Increíble. Excelente plan. Boísimo. Foi o que vivín, entón non o podo comparar. Entón, aí quedome un pouco coxa nas miñas afirmacións. Pero vai. Boísimo plan Bolonia. Entón, nada, fixen os 6, bueno, xa digo, un ano de enfermería e ao final medicina saquei en 5, entón, pois, 6 anos despois, plantaste na túa graduación e diste, e agora que fago? Vas moi dirixido. En medicina sabes que se queres traballar como médico teste que especializar en España, non é en todos os países así.
pero en España é obrigatorio, entón tens que facer un examen que é como unha especie de oposición estatal, que é o famoso MIR, no que estás máis ou menos un ano, 9 meses realmente, estudando a tempo completo. Bueno, no meu caso, xa digo, falo de min, hai compañeiros que sí que están máis que o conciben dunha forma diferente, pois pola situación que teñen, e igual compaxinan con algún tipo de traballo. A gran maioría dedicamos pois os meses despois de graduarnos a estudar e preparar a tempo completo a unha oposición. Joder. E nada, logo faz esa oposición que xa digo é a nivel estatal e tes un número e en función dese número escolles unha especialidade entre todas as posibles e esas especialidades pois son as máis coñecidas clásicamente, cardioloxía, traumatoloxía, pero tamén medicina de familia, que é unha especialidade, Villamir, igual que as demais. A de dermatología, ¿no? Que dermatología, solen ser as que primeiro se esgota, plástica tamén nos últimos anos. Hai xente que quere explotar granos, así digámoslo dunha forma un pouco burda. Sí, Víctor, ti que eres observador, plantéate o porqué, a ver. Bueno, direi que é unha especialidade moi bonita. Vale. Sí, sí. Logo, bonita, a ver, despois de dicir que é explotar granos, claro, quero dicir a xente. Sempre o digo, na pel vese moitísimo e é unha parte moi bonita. Pero bueno, está tamén, claro que non se esgote a primeira solamente por ser unha especialidade clínicamente bonita. Tamén é menos dura, non que outras cousas, digamos. A ver, home, sí, plantéalo. Podes vivir un pouco máis tranquilo, digamos. Sobre todo o tema agardas. Unha persona que abre o peito de outras e opera o corazón, pues, obviamente hai que valer. Sí, exacto. Logo está, pois eu sempre digo, hai dúas mentalidades, penso que moi diferentes dentro de medicina, non que gustache máis a parte máis clínica, máis médica ou máis cirúrxica. Eso é a gran pregunta que tes que facerte cando estás en medicina, porque non teñen nada que ver unhas con outras. Sí que é certo que hai algunhas que compaxinan, pero son mentalidades e formas de traballar totalmente diferentes. A verdad que sí, non o plantear, pero son totalmente distintas, sí, son contrapostas. Totalmente diferentes. Sempre falamos entre ámbito médico, que somos médicos ou cirurxáns. É diferente, como dúas profesións. Como biólogo de bata, biólogo de bota, ¿no? Efectivamente. Bueno, pois, ti despois de facer o MIR, xa, fíxachelo para a medicina de familia, de cabezas, ¿no? Sí, o meu foi curioso porque eu sí que é certo, sempre me inclinei máis polas especialidades máis clínicas, pero non tiña claro, e en sexto de carreira fixen aquí o rotatorio na Coruña e rotei con un médico de familia que sempre digo que foi o meu referente. E saín desa rotación contándolle a meus pais: papá, mamá, independientemente do número que saque, por favor, o que me vai facer feliz é a medicina de familia. Non sei se acertei, penso que sí. Pero vaya que o conseguín e de feito foi o meu titor. Quen ten que dicir se acertaches eres ti. É que non o sei, creo que non o vou saber nunca. É que ese é outro tema así complicado, non? A indecisión dos millennials. Xa falamos moitas veces. Pero non só a indecisión, cuidado co que soñas porque se pode cumplir, sabes? Efectivamente, sí. De algún modo sempre cumplir o teu soño rompe ese halo de irrealidade que ten todo. Que despois xa non é un soño, é a realidade. Mas non é só eso, estás vendo a trastienda. E idealízalo, sempre ves a parte positiva, ata que estás dentro do meollo de repente e veste, pois non era todo tan bo. Sí. Que isto, a que non lle pasou? Pero eso vai pasar con que todo. Claro, é que empezas nun traballo e ao principio vendencho moi guai, e dis, vai ser genial, pero despois empezas a ver que hai cousas sempre. Nunca é perfecto. Entonces, vamos, eu penso que non existe o traballo perfecto. No. Mira, si fuera perfecto, que unánime. Si fuera un perfecto non sería traballo. No, exacto. Dicía, non sei que cómico era, que mira si é malo o traballo que che teñen que pagar para que o fagas. Sabes? Entonces... Mas Jesús G. Maestro dixo, si trabajo fuera tan bueno, que trabajen los enfermos. Claro. E dixo outra frase tamén que non vamos a repetir aquí. Pero bueno, que nos vamos pola rama. Volvendo ao tema, aquí unha cousa interesante a que me parece imprescindible de puntuar é como son os contratos cos sergas, porque aquí parece que sacas o MIR
que pasa? Claro. Como é o teu contrato? Mira, esta pregunta, o sea, está creo que ben tela presente. Non tes que darnos comentarios positivos sobre as preguntas, quero decir, sentímonos ben xa. Si non me gustan tamén o vou decir, Por eso, vale. Por eso non quero comentarios. Vale, vale. Están vendo que están sendo positivos e digo, antes de que empeza a costa abaixo, sabes? Vamos, non me firas no ego, No, pois mira, ao final o que faz realmente cando colles ese, bueno, tes o teu número de orde para escoller especialidade, o que vas a ter é un contrato que non é un contrato como médico especialista, lóxicamente porque non o eres. É un contrato como médico en formación. Entonces son contratos de 4 ou 5 anos, depende de que especialidade elixas, e son contratos que están adheridos a un centro hospitalario e bueno, no caso dos residentes tamén de medicina de familia, como foi o meu caso, a un centro de saúde. Entón, xa digo, durante 4 ou 5 anos vas a estar en período formativo. Neste período formativo realmente, o sea, faz rotacións por diferentes servicios, non solamente pola túa especialidade escollida, porque ao final, quero dicir, independientemente de que unha persoa elixa cardioloxía ou neurociruxía ou, quero dicir, necesita un coñecemento integral e básico para despois poder desempeñar o seu traballo como médico. Supoño tamén tes que desarrollar certa empatía por outros compañeiros, porque vas a derivar tamén pacientes a eles. Deberías, sí. Deberías? Sí, vale. Deberías. Inténtase, pero... Intentas, eu sempre o digo, penso que é fundamental. Bueno, falo lóxicamente do que eu vivín, pero de 4 anos que é medicina de familia, ao final eu paseime case 3, máis de 3, rotando en hospitalaria, aprendín un montón e coñecín profesionais que indudablemente marcan o meu que facer profesional a día de hoxe. Tamén compartín situacións que me ensinaron a cousas que non quería facer. É dicir, aprendes o bo e aprendes o malo. A trastear. Efectivamente, sí. Pero, vamos, é fundamental. Ao final, unha rotación, xa digo, sobre todo en unha especialidade tan troncal como é a miña, tes que rotar pois en saúde mental, en medicina interna, en digestivo, en dermatoloxía. Eso tamén está moi ben porque o problema de ser médico de familia é que te vas a encontrar con enfermedades de todo tipo. O problema é a parte positiva. Bueno, Eu sempre o vin como, como algo positivo. É que vas ter que interactuar pero con eses... o que me refiero é que, claro, ti necesitas un certo criterio, digamos, o problema no teu día a día, me refiero, o problema de necesito resolver isto, claro, porque vou encontrarme co reto de unha persona que está enferma mental, unha persona que está enferma da barriga, unha persona que está enferma da piel. Entonces está ben que vos den esa visión, non? Creo eu. É que tes que tela, porque ao final no día a día logo de médico de familia te encontras con que atendes a 40 personas e esas 40 cada un ten un problema diferente, o sea... No, a ver, a batalla que te enfrentas. ti és a primeira membrana, digamos, sí, por a que pasa todo. Sí. A avanzadilla de todo, ao principio. Esa que leva os sopapos, vamos a decir así, máis duros ao final. Esta médica cabeceira non me atendía. A avanzadilla e non a avanzadilla, porque ao final se resolven o 80% dos problemas de saúde se deberían resolver en atención primaria. Claro. O 80%. As avanzadillas poden resolver. Sí. Moitas veces. Pero digamos que eres o primeiro contacto, eso me refiero a unha avanzadilla. Sí. E unha vez acabado ese contrato, digamos, de prácticas? Pois estás esos 4 anos e logo pois entras xa no mercado. No mercado. No mercado. Es el mercado, amigos. No. Se regula solo, chavales. Non precisamente, non escollín a palabra adecuada, pero entras xa no sistema, non? Entón, pois no meu caso, eu tiña claro que quería traballar nun centro de saúde, quería centro de saúde rural, e a verdade é que me fun a unha zona moi rural, que neste caso era Guitiriz e o consultorio de Parga, que é un consultorio moi... É unha ciudad? Guitiriz máis urbano, Parga é pequeniño. Vale. E digo como algo positivo. Eu vivo nun sitio no que hai máis salamandras que personas.
Que eu non... E ti contas como salamandra. Claro, pero ti non che contar o do meu primer paseo. Estamos índonos polar. Non, A ver. corta. Sí, tarde. Bueno, eu dera un paseo Non é o momento. Dera un paseo polo meu pueblo. O primer paseo que dein, e cruceime con como 4 ou 5 salamandras e 2 personas. E dixen, vale, neste pueblo hai máis salamandras que personas. E fui como, bueno, Lugo hai máis vacas, pero bueno, ala, Moitas xa máis, está. moitas É verdade, máis. Xa o sei. Hai un mapa de Galicia con como é vaca per cápita. vaca por persona. Bueno, corramos un estúpido velo. Un estúpido. Vale, nese mercado Claro, isto é o que da cuestión. Que tal os vos contratos agora? Que recursos tedes? pagou a pena. Como está o tema? A ver, eu aquí sempre digo que é moi diferente o tipo de contratos que che poden ofertar se te vas a unha zona rural ou se te vas a se te queres quedar nunha zona máis urbana. É moi diferente os contratos que che ofrecen en hospitalaria que en atención primaria. Por que motivo? Pois porque ao final agora eu penso que todo o mundo é coñecedor do déficit absoluto de médicos de familia que hai no rural en Galicia. O sea, si queres traballar no rural, prácticamente vas a poder traballar en calquer sitio de Galicia. Con que recursos? Ese é outro tema. Enfrentaste a veces a unha situación de población con un tempo desatendidos, por así decirlo, ou non adecuadamente atendidos. Sorpresa. Xa digo, con moitísima carga de traballo. E aí está o de non traballades. No, penso que solamente con un día connosco a todos se lle quitaría ese pensamento da cabeza. Claro, a percepción que hai agora é que, bueno, todos vivimos que hai un déficit en atención primaria. Como pacientes vivímoslo, eu creo, por las listas de espera que hai, pola atención que recibimos, cada vez peor. Sí. Entonces, o mantra que hai hoxe en día, moitos de parte da sociedade, é que, bueno, que os médicos non queren traballar. Ese é o resumen. Claro, porque aquí Como desmentirías é que aquí este tema? simplemente, como é un turno teu? Como son os teus turnos así A máis ou ver, menos? o meu turno, xa digo, eu exerzo en ordinaria. Non fago tamén algunha guardia en puntos de atención continuada, pero eu exerzo en ordinaria. Entón, o meu horario de traballo sería de 8 a 3 da tarde. O horario a priori é espectacular. A mí se mo din, cando son nena, digo, madre mía, onde hai que firmar, claro. O problema está en que ti chegas ás 8 da mañán, e tes unha xenda de pacientes, pois imaginadevos, habitualmente a media son de 33 a 35 pacientes, partes deses 33 ou 35 a primeira hora. Vale, son as 10 da mañán e non é que chegue que teñas 33 ou 35, é que igual estás en 42, 45, son as 12, tes pacientes pendientes, e a unha e media tes unha saída en ambulancia. Esa é a realidade. Por que a xente fai a afirmación de os médicos non traballan? A ver, eu non estou na cabeza de moita xente. Penso que moitos destes comentarios foron tamén a raíz da pandemia, a raíz de que de repente chegaban os centros de saúde e vían moita menos xente nas salas de espera. A mí pásame moitas veces, a veces estou na consulta e de repente escoito pois a calquer paciente decir, logo queixanse e aquí non hai ninguén esperando, e entón é cando eu salgo da consulta e lle digo, pero vamos a ver, Manuela, o informe de dependencia que me pediu a semana pasada, que cree? Cando o fago? Quero dicir, antes da pandemia o 95% da atención era presencial. A xente amontonábase nos centros de saúde. Eu recordo o centro de saúde do pueblo de onde eu son, ir un típico día de analíticas e non había por onde andar. Iso agora é máis raro, pero iso non é porque se reducira o traballo, todo o contrario, porque se redeseñou. Ao final hai moita consulta telefónica, hai moitísimo traballo burocrático. Eu creo que é a queixa fundamental que temos os médicos de familia, toda a carga burocrática que temos que solucionar, que realmente moitas veces é moi pouco gratificante e recae en nós cando non debería ser así. Porque a xente o di, pois non o sei. O sea, podías meter un exemplo de ese traballo burocrático que tens que facer? Sen dúbida. É que me parece que eso sí que non o sabe nadie. Carga burocrática. Falamos de receitas prescritas por compañeiros que
que non as fan. Falo de informes de todo tipo, pois, por suposto, hai algúns que xa non hai necesidade de facer, non? Como os de aptitude e demais, agora xa hai unha normativa que nos ampara en que non temos que facelo, pero as solicitudes todas dos transportes sanitarios non urxentes, das ambulancias, dos pacientes que o precisan, todo o que é a consulta que tiña que haber sido revisada por neuroloxía fai 3 meses e sigue pendiente, iso tes que facer. Logo houve un cambio absoluto no tipo de atención ao paciente por parte de hospitalaria, non? Moi evidente, por exemplo, en servizos como dermatoloxía ou reumatoloxía. Agora, de repente, todas as consultas son telemáticas. É dicir, os pacientes non van ali, as consultas facémolas nós, e eso repercute directamente en que igual unha consulta que ti solucionabas en un día, pois considerabas que esa persoa necesitaba unha valoración por un compañeiro de hospitalaria, dermatólogo, o que sea, pois o enviabas e era visto por eles. Agora eso supón, faslle fotos, realizas a consulta, eles che responden a ti, non ao paciente, entón volve outro día, ese día respondenche, las fotos non se valoran adecuadamente, entonces repites fotos, o sea, é algo que supón unha carga mental dos médicos de familia terrible, e igual dunha consulta que antes solucionabas en 2 visitas, agora tes 6, 7, tranquilamente. Vale. Se son 40 pacientes por día, de 8 a 3, o sea, máximo de tempo por paciente. Además, tendo en conta que non tuveras nada burocráticamente que facer, que eso non é verdad, pero canto por paciente toca? Non me acordo. Mira, as axendas que nos venden de calidade dende os Sergas, teóricamente dannos 2 minutos para receitas, que teóricamente supónse que o acto médico de receitas non é solo a la veña faime un ibuprofeno e fago cho ibuprofeno. Quero dicir, deberías como médico ter un momento para revisar que medicacións ten activadas esa persoa, se hai algunha medicación que non pode tomar con outra. Exacto. Suspender medicación que fai 3 anos que non recolle na farmacia. Quero dicir, 2 minutos para actos de receitas e logo tes 7 para demandas, que eu sempre o digo, eu que traballo maioritariamente con persoas maiores, é que 7 minutos tardan en entrar na consulta e en decirme, hola, boas, Patricia, que tal, como estás? Claro, normal. Claro, porque aquí Usain Bolt non che vai. Non sole ser así. Obviamente, además o señoriño, pois a mellor a señoriña, pois ten un trato cercano. Estamos perdendo o que dixías ti, a humanidade dos médicos. Sí. Non por culpa dos médicos, senón porque os obligan a perder a humanidade. No, e porque ademais é como un círculo vicioso, no? Porque ao final as persoas sufren unhas listas de espera que os enfadan con razón, entón moitas veces veñen con varias demandas, con varias consultas, e é lóxico que o fagan. Entón, xa cando che din, teño varias cousas, aí xa, de repente, a mente de médico de familia xa te di, madre mía, se xa vou con retraso, como vou despois desta consulta. Media hora. Media hora é o normal, é o ideal. Para min eso é unha consulta idílica, unha mañán idílica, unha media hora de retraso. A maioría das veces é máis. Pero eso ten que ser como médico ou vocacional, que o que nos dixías ti, que estabas porque che gustaba, ten que ser moi duro tamén enfrentarte a, non teño tempo para dedicarlle aos meus pacientes. Frustrante. Sabes? Non quero que me digan máis cousas porque non teño tempo. É moi duro e, vamos, iso pódese ver falando con calquer compañeiro, vale? Sobre todo con, sempre digo, con compañeiros que son médicos de familia de vocación, o pasan claramente mal, ao final o que pasa é que acaban saindo tarde, acaban levando carga de traballo para casa, acaban, pois afectados, e non hai máis que velo. O sea, os problemas de saúde mental no ámbito médico nunca houbo tantos casos como agora, tantas incapacidades temporais por este tema. Quero dicir, eu sempre lles explico aos meus pacientes que unha persoa está preparada para aguantar estrés puntualmente. Eu sempre digo, pois aguantas a época de gripe, vale? Aguántala, é un mes. Pero o que non podes aguantar é 12 meses
con unha sobrecarga día tras día, tras día, tras día. Iso non está preparado, pero é que nin o médico, nin a enfermeira, nin o paciente que entra na consulta, nin o informático, ninguén. O sea, mentalmente non estamos preparados para iso. Entonces, Patri, tía, todo isto achácalo a unha falta de recursos, o sea, por que non hai máis médicos no... Claro. É que a mí o que me chama a nese atención ámbito? é ese Porque non rollo, queren ou porque... mas tamén o rollo de porque así facemos dúas consultas sí, ao mesmo sí. tempo para agilizar. Vale, Claro. vamos a utilizar a técnica do médico. No, pero tamén o que me chama moita atención é eso que diste, que antes ao mellor en dúas cousas, en dúas visitas xa se solucionaba, e agora son 6. Quero dicir, que supoño que terá relacionado. Claro. Está relacionado, pero non é a única causa. Quero dicir, o problema da falta de médicos e falta de recursos non é unha cousa aguda, aínda que agora o estemos sufrindo como no seu punto álxido, por así decilo. O sea, o tema de recursos ven de fai máis de 15 anos. É dicir, O sea, non é puntual de ahora, sino que xa se empezou a facer fai para tempo. nada. Non é para só nada. culpa do que arden as pedras, non? No. O que pasa é que é un problema difícil de plantexar. O sea, eu onte estaba intentando pensar como resumilo e é que realmente non se pode falar de unha mala xestión de recursos se non se fala, pois xa do ano, se non me equivoco, foi 97, onde se aprobou unha lei na cal xa se falaba de concertos público-privado. Houve un pouco un cambio da conciencia do sistema público, un cambio non poblacional, senón político. Sí, porque a xente non decide ir ao privado porque sí. No, para nada. Eu non penso que ninguén así por primeira intención diga vou a ir ao privado, apeteceme ir ao privado. Xa. E moitas veces van por unha necesidade real, porque así o sinten, necesitan que alguén lle solucione o problema que non se lles está podendo resolver, ou non se lles está podendo resolver da forma que eles queren. Claro. Que ao final tamén é lidiar con un estrés de forma prolongada ao final e Sí. pois teño que acabar con isto. Sí, e houve un cambio de moitas cousas no sistema público, tamén nas necesidades poblacionais, cambiou moito os requerimentos de atención médica, hai máis demandas que había antes, iso é unha realidade, e hai máis demandas para menos profesionais. Entón, aí as contas dan, quero dicir, multiplicáronse as demandas e os profesionais foron a menos e cada ano van a menos. O sea, é unha realidade, hai menos profesionales que se dedicaban para eso, pois que dicen que se dedica ao mismo. No, hai menos Que profesionais. se invirte máis no público. Acaba de virme un flashazo. Que moitas veces esas cifras, porque sempre se fala de cartos, Sí, ¿no? sí. As cifras de cartos contan os cartos públicos que en realidad están pagando a privados, por exemplo. Efectivamente. No, pero veme un flashazo ahora, ahora que dixestes o tema de que hai máis demanda, máis xente que vai ao médico. Acórdome de ler un proxecto que tiña a Xunta para o tema sobre todo no rural, e falaba de que había que consensiar a xente para que aprenderan a, digamos, a tallar certas enfermedades, a non ter que ir ao médico para poder solucionalas, digamos, como que sabes, claro. Dixíano con boas palabras, bonitas e tal, pero en realidad dixían eso, vamos, que quédate na casa, tómate un ibuprofeno e non vayas ao médico, Claro. que estás ocupando un sitio. Como si ese fose a única forma de solucionar o problema. A ver, No. Bueno, parches, ¿no? Claro, a ver, é certo que fai 30 anos eu penso que o puidemos vivir todos, o sea, cantas veces foron os nosos avós na súa xuventude ao médico? Ningunha. Quero dicir, había un concepto de saúde diferente. Tamén viñan dunha accesibilidade diferente, entón pois non se iba tanto ao médico como se foi posteriormente. Ou non se iba directamente. Ou non se iba. bueno, íbase a miña bisabuela. Exacto. Grandeira. E eu, xa Non era digo, compoñedora, non? traballando no ámbito rural, eu percibo eso, que moita xente maior, a pesar de que din que van moito tamén polo tema de, bueno, pois vamos a falar e vamos a tal, moita xente maior, cando ven, porque o necesita de verdade, non Claro. veñen por levo con un dolor en unha uña 5 minutos e quero que mo vexo ao médico. Non é o habitual. E eso sí que se ve máis no ámbito máis de cidade e centro de cidade.
E, bueno, xa digo, aí, dende a miña humilde opinión, que a especialidade sí que a fixen centro de Coruña, eu vivín a diferencia. As demandas son diferentes. Sí. A xente, digamos, na cidade máis dada a ir ao médico. Sí, por problemas máis banais. Igual tamén está relacionado co estrés ou cos problemas mentales, non? Con que é máis fácil, moitas veces no rural. Pois xa digo, teño pacientes que viven a media hora do consultorio. No centro da Coruña, baixas do teu edificio e estás no ambulatorio. Sí, pero tamén aí hai unha cousa interesante no tema de no estrés, porque a xente na cidade como que se ten que mover máis rápido, entón tens que estar sano sí ou sí. Eso é certo. E no rural como que podes darlle tempo, podes... Eso como tens que ser... Productivo. Productivo. Entonces, claro, mellor eso, no campo podes permitirte o lujo de, bueno, dóeme, hoxe non fago tanto, fago menos, así consigo que cure. Iso pode, o sea, pareceme que pode explicar, en parte. Ves, somos un programa interesante, chegamos así, tío. Bueno, vamos a facer unha paradiña e seguimos, Facemos paradas. Eu falo. Iván intentando que calemos a boca e nós falando sin Hai que descansar, os silencios son importantes na radio. Bueno, recordarvos que estamos en Quack FM na 103.4, estrelados na estratosfera. Estamos con Patricia Añón, médico de familia. Estamos falando de, bueno, das diferencias entre os médicos rurales e os pacientes rurales e de ciudad. E apuntou antes unha cousa importante, o tema de, bueno, da falta de recursos e da privatización cada vez máis acusante da sanidade. Sobre este tema, Patri, que opinas? O sea, que opinas do tema sanidade pública versus sanidade privada? Supoñemos os seus intermedios grises máis ben negros. Por exemplo, aquí non hai, pero hospitales con gestión privada. Hospitales públicos con gestión privada. Non hai de momento. Pronto se andará. Sí, que eso era un concepto que eu non tiña no meu mapa mental, quero dicir, hasta hai pouco. Claro, como eu traballei en empresas que traballan en hospitales, eu xa o vivín porque a miña empresa estaba no Levante, que se leva moito este tema. Foi donde comezaron. Pero, claro, é que, quero dicir, sempre se che di, non, é un hospital público. O da gestión privada é como o apellido que se perdeu, sabes? Claro. Entonces non te enteras. É público, non? Xa está, non hai máis. Pero despois hai de repente un que di non se pode coller tantos pacientes porque senón perdemos cartos, e dis ti, pero si é público. A miña pregunta, para enfocar un pouco máis, porque o tema é brutal, a miña pregunta vai un pouco porque hoxe en día tamén se argumenta moito de que, claro, a sanidade pública funciona mal, a solución está na privada, ¿no? Porque vedes que a pública non dá abasto, vedes que non tedes boa atención, e da privada. A frase de Chomsky era: para privatizar algo, primeiro fai que funcione mal o público e despois podes privatizar. Xa cho pedirán. Esa é a premisa absoluta. Se non xeras a tormenta na que todo funciona mal, nunca vai a triunfar, neste caso a medicina privada. O sea, vamos a ver, que esta sí que é unha pregunta seria. Eu teñome que poñer seria. Intentarei manterme seria. Vamos a ver, eu nunca traballei no ámbito privado, entón non podo falar como traballadora do ámbito privado, solo dende o público, pero sí que vexo toda a derivación destos concertos públicos privados que hai, cos que traballamos, que iramos ou non a día de hoxe, o sea, traballamos e o sufrimos tamén como usuarios, que ao final tamén é o noso día a día. Que ti tamén vas ao médico? E imos ao médico, sí. Os médicos vamos ao médico. Dixen que iba a ser serio. Total, que ocorre? Cal é o obxectivo da sanidade pública e da sanidade privada? Da sanidade pública supónse que o obxectivo, o beneficio que se busca, sempre ten que ser a saúde poblacional. Non é un ben tangible ou monetario. Da privada, o beneficio é directamente monetario, ou que se busca, o lucro é monetario.
Entón, como médica, que opino do sistema privado? Como médica de familia, volvo a decir. Síntete libre de decir o que queiras. Opino que nunca se pode deixar en mans privadas a saúde da poboación. Nunca. Porque se o beneficio non vai a ser o propio benestar social ou o benestar da poboación, xa perdemos o obxectivo fundamental. Claro, a ver, que digo? Estou absolutamente en contra da sanidade privada? Non podo afirmar eso, porque considero que existan as dúas opcións, pois non sería malo a priori. É malo se o que se quitan, o que se desvían son recursos da pública para a privada. Que eso é o que está pasando ahora mesmo. Que eso é o que está pasando agora mesmo. E iso é o que me parece absolutamente grave. Lo peor. Incluso non é só desviar cousas, bueno, porque hai moitos hospitales, non vou nombrar, pero moitas veces que se fai é, bueno, con estes cartos públicos o que fago é pagarlle a X hospital para que atenda a estes pacientes. Sí. En vez de usar estes cartos para fortalecer o hospital público, ¿no? Sí. Eso é porque hai algún interés aí nos amiguitos da empresa privada para que os leven, ¿no? Sí. Supoño. Pero incluso, aparte de eso, igual non é tamén que lle interesa non meter máis na pública para que se vexa que vai mal. É que se non, xa digo, se a pública funciona ben, a privada non triunfa. Entón, cando ti xa estás poñendo unha sobrecarga diaria na pública, iso vai mal, iso provoca que moita xente decida pois facerse o seguro privado. Xa digo, estou falando, isto sí que creo que non me equivoco moito, son un 30% da población madrileña, de Baleares e de Barcelona, se non me equivoco, catalana, perdón, teñen seguros privados xa. Sí, foi aumentando. Sí, foi aumentando progresivamente e dende a pandemia máis. Os datos exactos de Galicia non os sei, pero quero dicir, isto todo ten unha xustificación de as cousas non funcionan, ou isto non mo van a solucionar, ou se quero facer algo van a tardar moitísimos meses, e resulta dañino noutros ámbitos, non só no monetario. Que eu penso que aquí tamén é un fallo de concepto ao final a nivel social, que é pensar este ridícula idea de que un ten que mirar por si mismo e xa está. Individualismo, sen dúbida. Non de forma colectiva que podamos pelear mellor e poder solucionar mellor os problemas. O apoio suele ser máis efectivo que a confrontación. A ver, é que eu sempre falo como unha opinión personal, non? O sea, ao final temos que pensar que se temos un problema de saúde menos grave, que tarden en atendernos, non digo que sea o perfecto, pero é algo que, bueno, pois que podemos tolerar, non? O que non podemos tolerar é que se tes un problema de saúde grave, eso tarde en resolverse ou tarde en atenderse. Que tamén está pasando. E eso é o que me parece grave de que entren concertos privados nun sistema público. E tamén sabes que eso, o feito de que vos teñades pouco tempo pos pacientes, a veces unha afección de base ou de primeiras banal ou que non era tan grave, que se podía solucionar fácilmente. Igual despois en realidad era unha grave, pero ti non o sabías de primeiras, non? Entonces, todo ese tempo que ti perdes de dedicarlle ao paciente, podes escapar certas cousas que se tuveras máis tempo, igual lle dedicabas máis. Sen dúbida. Ese é o problema de todo isto. É outro punto tamén, que é que como tes que ir rápido, tendes a cometer máis errores. Eso é unha das queixas que facemos continuamente. Eso implica que ao final hai máis carga de traballo a futuro porque tes que solucionar o error. Esa non é só solucionar o problema. Se solucionar o error é malo problema. E súmase outro tema, que vas rápido e ademais moitas veces non levas o sea, non sigues ao paciente. E eso sí que non o digo eu, dino mogollón de estudios que cando tes unha longitudinalidade no profesional que te atende, no médico que te atende, claro. Eso reduce os ingresos, as patologías graves un 30%. Falábase tamén no estudio este que propoñía que a xente tiña que saber un poquinho máis de tal, que o médico tiña que poder seguir. Efectivamente. Claro, porque o médico, se tes unha persona que xa che conoce, joder, facheme un seguimento mellor. Claro. Se non che conoce, empece de cero. Se ti tes tendencia a ter unha enfermedad, pois
vai a empezar por aí, non? Sí. Si xa te coñece e sobre todo que eu sempre digo, o importante non é o resultado da analítica deste ano, o importante é a comparativa cas previas. Claro. Entón, para poder darte conta de, esta persoa sempre tivo unha función renal normal e agora de repente tena un pouco baixa, por que motivo? Vamos a estudalo. Eso é previr a enfermidade. Claro. E é o que non se está podendo facer, non se está deixando facer. Claro. Entón, é un punto importante tamén o de previr ou curar cando xa está a enfermidade. Facer un seguimiento. Que pasa, Víctor, non sabes beber? Xa se che No, olvidou. xa, no, é que me acabo de babar. Xa se verá no vídeo, podes facer un clip Gracias deste. a Dios temos un médico, sabes? Sí, no, si é un ictus non pasa nada, temos aquí... No, pero eu que estaba pensando é, joder, eu fixe un análisis hai un ano, e o anterior fixero 20 anos antes. Dijo, igual é un problema, non? Pois direiche que non. Non. Ese tamén é un concepto importante. Bien. Eu penso, a diferencia entre sanidade pública e privada, eu vexo moito cos meus pacientes e ca miña familia, que tamén hai que facer o que hai que facer. Non? Entón, o que non podemos é enfermar a población que está sana e desatender a población enferma. Entón, os controis de saúde, a búsqueda de enfermidade ten sentido seguindo os protocolos clínicos, que son os protocolos clínicos avalados e estudiados. Entón, non isto de teño 19 anos, pero me fago unha analítica ao ano por si tengo algo, eso eficiente non é e tampouco é beneficioso, porque con 19 anos se te atopas ben, o máis probable é que non te teñas que facer unha analítica, home, pois non digo cada 4 ou 5 anos, que son os que o que se recomendan nas guías de prevención de práctica clínica. A cada 20? Bueno, cada vez. Cada 20 sí. Pero sí é importante, pois cando vas cumplindo anos, xa digo, falase sempre de 45, 50, todo depende tamén dos antecedentes familiares. Vale, ainda temos 20 anos por diante. Cada caso é un mundo. No, 10. Pero non por No, máis 20, con pruebas. 50. 45, 50. Cállate, Tes 30. que te calles. E para seguir agora co tema, volvendo xa a cousas serias, porque aquí estamos falando do privado, además do público. O privado claramente dinos canto costa, pero o público non sabemos canto costa, sabes? É algo que se decía, non sei, unha entrevista dun tipo que... Creo que nos tratamentos xa che poñe, eso sí que sí, é verdad. Sí, no público. Sí, ahora nas recetas creo Ahora que che sí. poñe este Na tratamento. receta solo que usáis. O Claro, tratamento vale tanto. Pero falaba nunha entrevista a un tío que estaba en Estados Unidos, fixeron un tratamento en Estados Unidos, despois veuse a vivir para España, ele estaba traballando ali, non sei. Non fui un destes que son influencers que vendían que ali estaban moi ben e despois vente aquí. Sí, logo- No. Fui unha persona que estaba ali e despois, pues, e dixo, ali a diferencia que hai con respecto aquí é que ali dancho o precio ao final. Diche, isto é o que costa, pero aquí costa o mismo. Ti crees que a xente que sabe o que costa? Non o sabe. Non o sabe e é que penso que hai cousas que tampouco, o sea, está ben saber o que vale, pero tampouco penso que o diñeiro sexa o relevante. Quero dicir, entón que vamos a tratar solo cousas que nos compense pagar? Non, hai que tratalo todo. No, non o decía nese sentido. Sino para que a xente valorase Claro, as para que a cousas xente que o valore. facedes. Porque, por exemplo, ahora está este de Dawson Crece, pode ser, o da serie. Non sei. Bueno, había un famoso que contraiu cáncer e tiña objetos da serie e empezounos a vender para poder tratar o cáncer. Claro. Sí, Porque non tiña iso pasta. é o habitual. Entonces, vai. claro, entonces saber ese tipo de cousas tamén de algún modo dis, ostras, pois eu teño unha sanidade pública que financiamos entre todos, Entre repito. todos. Que che salva puto Sí. cu. Exacto. E ti non tes que vender o mellor a túa casa ou ter que coller unha hipoteca ou ter que arrastrar a tantas personas. Creo que eso lle pasara a Michael Robinson, non sei se sabes quen é. Ai, sí, Michael Robinson. Michael Robinson era Non un sei quen é. comentarista que tiña así, era británico. Era británico, De sí. Canal Plus, que morreu tamén xa, que antes Sí. en paz. E o tío dicía, claro, tiña un seguro privado, pero cando contraeu cáncer, o seguro privado dixolle que era tan costoso que non o iba a pagar. A ver, os seguros privados non atenden problemas de saúde caros, polo claro. normal. O da ETV, O sea, que chegaba e dicíalle, no, pero que teño un brazo roto ou algo así, pero eso es grave. Eso te vas. Eso te vas a la pública. A ver, a realidade é que os seguros privados cos que se traballa agora mesmo en España non atenden problemas graves. Pero é que non atendan problemas graves, é que
a ver, aceptan a persoas que non teñen patoloxía. Claro. Claro. É dicir, ti tes 50 anos e tes unha hipertensión e unha diabetes e é probable que ese seguro privado xa non te queira. Porque Algo tan sinxelo como eso. Podes levar un pistonazo e vas. Efectivamente, o sea, quenes son rentables para estos seguros privados? A xente xoven sin patoloxía, que poden ter, pois, eso, un cuadro, pois, clínico Limpio. banal. Eu teño un seguro privado, pero xa che poñen moitas veces as empresas por No, obligado. e agora mesmo é que encendes eso, calquer emisora de radio, está, espero que non, e de repente xa é todo seguros Adeslas, privados. non sei que. No, Sí. e aí teño que facer un comentario que me parece interesante. Faime moita gracia tamén que venden os seguros privados e agora xa che din, elige cita con tu especialista de referencia, e eu digo, carambas, o sea, estás deixando na población que eles elijan, no, mira, me duele un pie, igual o pé é de vascular, pero yo voy a pedir cita para un traumatólogo, como si eso fose un beneficio. Sí. Claro, porque O que é ignorancia, sabes? Pensas que é bo, pero ao final é malísimo. É que eu a veces digo, mirade, o sea, o de A ver, que medicina vale de a pena non familia, saber, porque eles o que pensan é máis cartos, o sea, claro, tendo máis pruebas. máis Inda que máis non tiñas cartos e máis nada. pruebas. Sí. Efectivamente, pero si o tes, te vas. Bueno, iba a contar unha cousa, pero bueno, deixar off the radio. Sí, despois falamos, pero Pero bueno. bueno, quédanos Tens que vir para falar con nós. quédanos 5 minutiños Sí. de programa. Bichos. Madre mía. O que che dixamos ao principio, parece que é alergísimo, pero despois é nada. Entonces, Patri, así para acabar. Despois de arreglar un pouco medio mundo, Buf. pregunta final. Como crees que podemos mellorar todo isto nós? E non só eso, como ves o futuro da sanidade tamén? Primeiro, creo que Aí che queda. vai a dúas preguntas. A ver, o futuro da sanidade. Sencillito. Si non hai cambios a curto e a largo plazo, mal. Sinceramente. Porque creo que a sensación xeralizada nos profesionais é de quemazón, sobrecarga dos pacientes. Os pacientes están descontentos a nivel xeral. Buscan, como falamos todo o tempo, outras saídas que moitas veces tampouco se lle soluciona ou como se lle debe solucionar o problema. Mal, a curto plazo. Se consegue plasmar quero dicir, de modo axeitado este descontento social, esta necesidade dun cambio, penso que sí que estamos a tempo de recuperalo. Recuperalo rápido? Non creo, porque sí que creo que os cambios van a levar tempo. Pero se a xente se conciencia de que efectivamente hai que ter unha protección a nivel de sanidade e hai que reclamala para eso, porque se non a reclama a poboación non vai existir unha vontade política. De repente, yo soy moi bueno e quero fortalecer la sanidad pública. No, iso vaise facerse Que perdan cartos os meus amigos. Sí. Entonces, retrotraémonos a Modesto Solla. Que se atou unhas grúas para que non tiraran bidóns, pois haberá que protestar por isto, non? Pois sí, eu, sempre apoio a que sin unha protesta non vai haber un cambio. E logo, que se pode facer para mellorar a situación? Penso que si non existe o que acabo de decir, unha vontade política de realizar realmente outra vez unha redistribución de fondos a pública e non seguir destinando cada vez máis e máis e máis a privada, isto vai mal. Logo, algo moi fundamental do que non se fala nunca e que creo que probablemente fose a medida máis eficiente a largo plazo, que é que realmente habría que orientar a política sanitaria a reducir a enfermidade e non só a curala. Eso é o máis eficiente, pero iso leva tempo. E iso... Sí, pero... Ligamos cos incendios tamén. Sí, era o que iba a dicir. Sí. Ligamos cos incendios, pero a xente ve o problema solo cando está. Pero é que realmente sería a medida máis eficiente. A medida máis eficiente. Se prevés a enfermidade... A prevención, a non? prevención, ou sobre todo... O sea, collela a tempo. Eu só vou dicir unha cousa. Estás falando dunha población na que existe un grupo cada vez máis numeroso de persoas que din que as vacunas están mal. Ese é outro tema. Claro, quero dicir, estamos falando... No, pero a prevención forma parte das vacunas. Sí, é sí, dicir, por a suposto. xente cada vez
está máis desligada a Bueno, realidade. porque están recibindo unha serie de mensajes que se nos tragan. Individualistas, sí. Sí, Tamén pero creo que unha bola de cerdo- neve isto. si non hai un espírito crítico na información que recibes, é igual... Estás falando con nós, quero dicir, Pero a información é que o Estado é o malo, non? Pero por que é o malo? Por qué? non sei. Aumento de recursos, fundamental, en atención primaria. Se non hai un aumento de recursos, non vai aumentar. Estás barrendo para casa, así. A ver, eu defendo o que coñezo e é que realmente é o que leva dende o 2008, se non me equivoco, con cada vez menos presuposto ou idéntico presuposto, pero 20 anos despois. Claro. O sea, non... Que coincide xusto ca Gran Crisis, Sí, Efectivamente. Efectivamente. Sí, a ver, que non é a casualidade. atención primaria é o que máis está acusando todo isto hoxe en día. É o que o vivimos. Pero que además é o que di ela, o 80%, escuito chover, eu escuito os datos, o 80%, dixen que iba a ser serio, o 80% dos casos poderían resolverse aí. Entonces estamos falando de que Te quitarías moito. Sí. Sí. Tamén penso que fai, o sea, non o vexo tan difícil de conseguir, porque penso que ao final todo estas cousas se poderían auditar, pero sí que creo que é moi importante facer unha garantía de calidade nas asistencias, sabes? O sea, quero dicir que as consultas se demostrase que sirven as nosas e sobre todo as da privada. Pois vamos é como a deixar aí ese Perdón. deseo, porque só nos queda un minuto. vale, eu só dixo, é como o faríamos. Pensade aí vos na casa. Podemos deixarlo para outro programa. Pois, Patri, mira, foi un placer contar contigo hoxe. Xa biches que non chegou a nada. Creo que me enrollei. No, Este é o problema, que non te enrollas pero non chega nada. Pois moitas gracias por estar aquí connosco. Foi un placer. Aprendemos un montón de cousas. Víctor, Gracias a vos. Volvimos a babar, tío. Víctor, eso, vouche deixar que aprendas a beber outra vez, sabes? Encantado de estar con vos, hoxe. Vémonos para a siguiente. Chao, chao. Gracias, chicos.